Queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, estamos con la autora del libro Esto no es el CSI. Y estamos aquí na senda fluvial do río Caselas, no cal se desenrola parte da novela de Begoña Gil, que non se nos vai a acompañar e nos vai bueno, a contar cousas sobre este lugar onde ela vive, de onde ela sacou ideas para a súa novela. Que tal, Begoña? Bien, bien, bien. Bien, sí. Por aquí es por donde corre la teniente Lila Madrigal. Viene a correr todas las mañanas por Madre aquí. mía. Así que los que hayáis leído el libro vais a ver. Pero nós non pensamos correr, vamos andando paseniñamente a descubrir este entorno natural que ben paga a pena coñecer. Así que nada, se vos apuntades o vindeiro domingo 26, aquí estamos, ca Senda do Moucho e Begoña Gil. Aquí estamos. Contanos entón, Begoña, que decías que isto que estaba a monte, e como arranxaron isto, e como con pouco, explícanos un pouco iso. Es un ejemplo de cómo con muy poquito dinero se pueden hacer las cosas muy bien, porque esto estaba a monte, no era de nadie, el río estaba todo lleno de maleza, por aquí no se podía pasear. Y de repente llegó esta corporación, que no es por nada, pero no es de derechas, no, nada más digo eso, y bueno, pues arreglaron, es verdad, arreglaron un poquito, expropiaron un poquito, hubo mucha gente que donó cachitos de tierra para hacer la senda. O sea, todo o mundo colaborou. Sí, todo el mundo colaboró. Y de repente esto se convirtió en el centro del pueblo. Aquí cuando hace buen tiempo ves a mamás con niños, con paseantes, con gente que corre, que viene en bici. Una maravilla. Y esta senda es ahora mismo el centro, el corazón de Salceda. O sea, vamos, sea, está vertebrando vamos. O que é Salceda, o Concello de Salceda. Sí. Que maravilla. É un río que logo vai desembocar no Miño. Que maravilla. É que eso se escoitan os pasaros, o picapiñeiros, o páxaro carpinteiro, un montón de carboneiros que ahora están a comer das sementes dos amentos femininos dos amieiros, e bueno, estas cores que, aínda que estamos en inverno xa, aínda perduran os carballos que as súas ollas, as follas ocre. Que bonito. Que luxo estar paseando por aquí con Begoña. Falar do seu libro e poder admirar estes lugares, porque Begoña é unha gran amante da natureza e ten moita montaña nosas pernas, moito deporte tamén. E bueno, aquí estamos. Mira, que pasada, que bonito, eh? Que bonito, Bego. Ponte das Regadas. A Ponte das Regadas. Pues cuéntanos, porque ti eres socióloga. Sí, soy socióloga, bueno, soy En a túa- antropóloga social en realidad. Antropóloga, antropóloga social, claro, porque eu sabía que ti participaras en algún campo de traballo, algo en África, non? Sí, es que cuando acabé Contanos la un carrera pouco desa etapa. me dieron una beca de investigación que me daban entonces y me fui a Argelia, al sur de Argelia. Trabajo de investigación sobre mujeres tuaregs, que suena, Que suena por qué? que suena hace mil años, suena. Vamos por aquí. Bueno, hace mil años, pero ahí está. Sí. ¿Y? Y estuve allí 6 meses haciendo cosas súper interesantes bueno, que después hice lo que entonces era la tesina. Ahora ya no hay tesinas, ahora ya son trabajos de grado. Ahora son cosas estas, sí. Y bueno, pues fue una experiencia, imagínate, increíble, impresionante. Es otro mundo, otra historia, otro rollo. Muchas cosas buenas. E despois de aquela experiencia coa tesina e con ese traballo de investigación antropolóxico, fixeches algo relacionado con antropoloxía? No, después ya, pues claro, había que buscarse las lentejas, entonces nada, Y probé la oposición y me fui a la Junta a trabajar. E aí es donde traballas. Claro, y llevo 32 años trabajando en la Junta. Bueno, e tes tempo para as túas novelas? Tengo. Bueno, tengo que sacarlo, tengo que organizarme como todos. Pero sí, porque me gusta mucho escribir. Entonces, Escribiches a carta a Papá Noel? Sí. Ah, sí? Ai, Dios mío. Sí, no sé si me É un traballo antropolóxico ese tamén. Ou... Aí vamos por aquí. Ah, pero ¿dónde me levas? Sí, te lleva al monte. Dios mío. Vamos allá. Buah, qué bonito. A veces leva Ah, vale. leva pequenos esquexes que van quedando na terra ou no lixo e se van desprendendo e van criando, buscando un lugar onde estén cómodos e ao final se converten, pois eso, en plantas exóticas que o son e invasoras, que é o que está a sufrir gran parte dos nosos bosques de ribeira. Bueno, dos nosos bosques autóctonos en xeral. Unhas veces sin querer queriendo, como decía el Chapulín Colorado, el Chapulín Colorado, e outras veces a propósito, pero mirando para outro lado. Pero fálanos un pouco da novela. Háblanos de tu libro. Vengo a hablar de mi libro. Claro, háblanos de tu libro, que después igual nos fas un desplante aquí en cámara. Pues la Cuéntanos. Novela me está dando muchas alegrías. ¿Ah, Muchas, sí? muchas, sí, muchas alegrías. Porque yo cuando la escribí de terapia, de risa, para sentirme bien yo y nada más. Y de repente, claro, me la publican, la gente la lee, todo el mundo me dice que le encanta, que es súper entretenida, que la han pasado muy bien. Hubo una chica que me dijo: Sí. "Y me has hecho muy feliz". Y No, que entonces, se digan claro, eso, vale. Uf. una cosa fantástica y maravillosa. Entonces, pues estoy muy contenta. Yo con esto ya no necesito ninguna otra cosa, ya. Ya está. Bueno, pero nos necesitamos outra novela. Ou Sí. que? Vai haber ou non vai haber? Sí. Ah, sí. bueno. Tamén aquí polos montes? Sí. Oh, sí, sí. Tamén asesinatos? Sí. O sea, que ti vas de crimen. De crimen. Vas a ser a Agatha Christie da Senda do Moucho. O de Salceda. Bueno, cuando acabe esta, que va a estar muy interesante, ya lo digo. La siguiente yo creo que va a ser con la Senda do Moucho, ¿eh? A terceira? Yo creo que sí. Ai, ¿eh? Dios mío. No, porque puede estar interesante, ¿no? Mira, en vez de escribir os cinco, que xa está feito, vas a Senda do Moucho. Vamos asaltando Lo que no sé es a quién de granxa en granxa. ¿A quién Pero matamos? Muller, que necesidad, mandar a Hombre, matar, a matar. A quién Pues, tenemos que matar. Si bueno, no- pois o último que chegue. Pois esta é la Armillaria mellea, fíjate que nace esta seta, este cogomelo, nace aquí na base da madeira, dos troncos das árbores, e o que fai é acabar por destruílos totalmente. É un fungo grande, Armillaria mellea por esa cor que ten laranxa, color mel, e bueno, unha vez que pilla este fungo calquera árbore, pode ser calquera árbore, non agora mesmo como esta base de eucalipto, pois está perdida. Prácticamente acaba con ela, a hifa acaba percorrendo toda a madeira, todo el cambium da árbore e ao final acaba por deteriorala e facer a súa función, que é facer que esa árbore forme parte do humus do chan. La parte de atrás de Budiño, que ya empezamos a tener esta. Ah, esta es la parte de atrás de Budiño, entonces. Sí, más o menos, sí. Xa empezamos a ver os bolos graníticos aquí. Aparte destes polipodium. El Níspero, eh? Claro, que nunca tiven as polas e as flores do níspero tan á altura do nariz. Qué rico, qué aroma. Sí, señor. Pois, acórdame un pouco os roscóns de Pascua, fíxate. De verdad, Dios mío. A picoña, entón está a picoña, logo está el de Aballe, que é o máis fermoso. E o están utilizando para cultivo de viño, non? Está habitado e privado, vamos. O de Aballe. El de Pegullal, que es de los dueños de Pescanova. Ahí tienen caballos, cultivan aceite. E o de Pegullal, ah, ese é o que pertencía Sí, a los Paz Andrade. Aos Paz Andrade. Sí. Cultivan aceite, Ah, tienen sí. caballos de estos de pura raza. Ah, de los Purega. Sí. Pura raza galega. Y bueno, y ahora lo alquilan para bodas y eventos. Ah, ajá. Bueno. Este é o muiño que nos vas traer, Bego. O muiño dos Cregos ou da Laxe. O dos Cregos da Laxe. Nos han dejado la llave y podemos ver cómo está por dentro. Oh, que maravilla. Gracias ao Concelleiro de Medio Ambiente do Concello de Salceda, de Caselas. Que maravilla, ten todas as pezas. Sí. Hasta hace muy poquito venía un señor y lo hacía funcionar. Ajá. O sea, creo que el señor se ha muerto. Ah, finou o home que ensinaba. Bueno, pero está moi ben, está moi ben. Ten todas as pezas. O pauciño que cando xira a moa vibra e fai vibrar, tremer o funil para que vaya caindo o gran pouquiño a pouco aí dentro. Que pasada. Está pero completiño del todo, eh? Que chulada. Aquí remata o contido da preparación do percorrido do vindeiro domingo 26 de decembro. Despois de esas papancias de Nadal, de Noiteboa, e que ben nos van servir para coñecer un lugar diferente e moi cercano ao Concello de Vigo, aquí no Concello de Salceda de Caselas, percorrendo o río Caselas, que ten moito, moito que ver. E gracias á nosa escritora hoxe de referencia, Begoña Gil, que nos trouxo ata aquí e nos ensinou os seus lugares favoritos, que moitos deles ten moito que ver ca súa novela, ca novela de Esto no es el CSI, e que, bueno, de recente creación e que presentou tanto aquí no Concello de Salceda como na Casa do Libro en Vigo, e que imos ter a sorte de compartir con ela. Así que nos despedimos. Ela máis eu, Bego. Vale. Ata pronto. Hasta Vémonos o domingo. Chao, chao. Chao, chao.